antes que vamos, parabéns. Amén, digo eu. Parabéns. A ver, parabéns, parabéns, Parabéns. parabéns. Obrigado. Bueno, pois, boa noite a todos e a todas. Moito obrigado por este premio. Moitas grazas por darnos este premio que para Deninjures é un símbolo de tender pontes. As pontes sempre separaron de algún xeito ou uniron, depende como se vexa, non? Galicia e Portugal, xa sabemos desde a época romana, non? A Lusitania e Galicia separadas polo río Douro. Despois, en tempos de García de Galicia, no século XI, ese río Mondego de Coimbra, que era o límite do Reino de Galicia, pero despois, no 1139, esa fronteira ven para atrás, ven para o Miño, con Afonso Enríquez, mas hai unha desunión política, cultural non. A mostra está pois, no galego-portugués, unha lingua que ainda hoxe en día segue sendo fío, como demostran estes premios, non? Xa o dicían as cantigas do rei Don Dinís, ou de Afonso Enríquez, ou, por exemplo, tamén de Martiño Codas. Ondas do mar de Vigo, se vistes o meu amigo, e hai Deus se verá cedo. Virá o noso amigo, Galicia e Portugal seguirán sendo amigas, o Seca tiño claro. Ninguén me ten entendido como na Galiza. Igual se nota que son historiador, non, Marta? Maravilla. Que ben falou. Moitas gracias. Bueno, por contarvos un pouco quen somos, porque seguramente moitas de vós non sepades quen é Deninjures. Deninjures é un grupo de rapaces aleatorios que quedaron para tocar un día. E foi tan chulo que surxiu aí que quedou outro día e outro día, e así moitas veces para tocar xuntos. Chegou unha pandemia e tuvo que decidir que facer. Tomou a decisión de gravar un disco que parecía ser o peche dunha etapa para deixar constancia do que pasara aí, pero resultou ser a porta máis grande que nos podíamos esperar todos nós. Eso, unido ao apoio da xente que nos rodea e que sempre está aí escoitándonos e apoiándonos, fixo que seguíramos facendo música. Entón, eu creo que o resumen perfecto de Deninjures é que a música foi a que nos presentou, a xente foi a que nos mantuvo con enerxía, pero, sobre todo, a amistad que se creou entre nós. Creo que foi algo tan bonito que se ve reflexado cando tocamos xuntos e é o que fai que sexa Deninjures. Nós temos a inmensa sorte de poder levar a nosa música, a música que nos facemos ao directo. E facémolo desde que empezamos a tocar, desde que nos empezamos a xuntar. Nós nacimos no directo. E este verán tivemos o prazer de subir a moitísimos escenarios grazas a Manu Tremendo, entre outras persoas. Experimentamos esa sensación de que a xente, o público, cantara as nosas cancións. Dígovos que é unha das sensacións máis bonitas deste mundo e o que nos enche o corazón, así que moitísimas gracias a todas as persoas que cantan os temas que facemos dende o corazón e dende a nosa verdade. É certo que este traballo que fixemos tivo moito respaldo de moitas persoas e foi posible gracias a moita xente. Hai que agradecer tamén, porque é así, parte do éxito que tivemos, hai que agradecerllo a estes premios a Ritmar que nos concederon e consideraron, o público que votou, que Morena, a nosa canción, foi a mellor música galega do ano 2023, así que moitísimas grazas. Eu vos falar brevemente da canción Morena, que foi algo como as grandes cancións, imagino que poden xurdir de algo bastante pequeno, destas 7 cabezas que temos aquí, pero para poder chegar a ganar un premio como este, necesítase un equipo, e o octavo pasaxeiro desta viaxe foi Juan de Dios, que nos axudou moito a entender de outra maneira a produción musical e a pasalo, non quero dicir que antes non o pasáramos ben, pero a desinhibirnos un pouco en canto a xénero, en canto a ritmo, en canto a todo, e gracias a iso tamén pudemos facer unha imaxe, xerar unha imaxe alrededor de Morena e a nos liberarnos do espacio no que estábamos antes con un videoclip feito por Alba Domínguez que gravamos ali na Fonsagrada, non pudemos ter peor tempo, pero ao final metímonos na serra do pai de Manu
e penso que o videoclip pois conserva esa cousa tan galega de bailar, aínda que sexa no inverno e na escuridade e na humidade que hai aquí na Galiza. Bueno, e evidentemente, despois deste camiño, nos continuamos a nosa andaina. E con eso abrimos un novo proxecto. Non sen ter esa vertixe de todos eses proxectos novos que se teñen cando comezas algo, pero bueno, como ben vedes, somos bastantes, cada un temos unha seguridade diferente e entre todos seguimos mirando cara adiante. Así que vou vos intentar atrapar de alguma maneira dicíndovos que o que ven agora terá uns sons bastante semellantes a Morena, sempre que a tradición, evidentemente, dentro nosa moi profundo e, bueno, que decir, estamos disfrutando como pícaros, a verdad. Estamos tamén facendo con Juan de Dios isto e, nada, se nos estamos disfrutando como pícaros, espero que vos tamén o podades facer connosco. Así que, Manuel, si tes algo que decir. Bueno, como podedes observar, empecirámonos en falar os 7. Eu son o penúltimo, así que isto xa acaba en breve. E vou aproveitar a miña intervención para facer algo de spam, é que xustamente onte acabamos de sacar, bueno, onte, ás 12 hoxe, acabamos de sacar un novo tema que se chama Corazón Alionado, que espero que apuntedes todos aí, que hai que escuitalo cando salgades daqui. É un tema que reflexa moi ben que a cultura portuguesa e galega que casan moi ben, porque é unha peza que xunta unha melodía das terras de Miranda, veciñas, con varias coplas de diferentes partes de Galicia. É unha peza que tedes que oír, Sin máis dilación, dixo aquí paso ao meu camarada que vai agradecer a todo o equipo que nos axudou a chegar onde estamos. Eu tuve que sacar aquí a chuleta, senón non me lembro de toda a xente que veu detrás nosa. Prometo ser o último, De nome de Deninjures queremos dar primeiramente as parabéns ás finalistas e todos os gañadores que son moi bons, sobre todo os que nos acompañan hoxe, os Cuatro Mellas, Silvia Pena, Silvia Mota e a Sociedade Desportiva do Condado. E, por outra banda, a xente que nos acompañou en todos estes 4 ou 5 anos que xa levamos de traxectoria detrás. Desde o primeiro disco de fai 2 anos, a Melania Freire, a Arancha, a Juande, a Chusca Anxo, Carlos, Alba Domínguez, Lorenzo, Clara, a Aarón, Dani, José Ferrón e a Fundación Paidella, a toda a equipa que nos acompaña en todos os concertos desde fai 1 ano, que é Tremendo Audiovisual, Sara, Manuel, Xiana, que entrou agora recentemente, a toda a equipa de Tremendo Audiovisual, a todas as amigas e os amigos, a toda a familia, a Iago, que hoxe toca traballar, e tamén, que non se me esqueza, e unha persona que foi fundamental para a creación e para que Morena funcionase, é Luís, da casa daquel cabo, que decía, non sei se sabedes na canción, si o sabedes, berrar ben forte, que dice 1, 2, 3 e venga Fonclós!